Bueno, buenos días. Damos esta rolda de prensa convocada de manera urgente un pouco pola grave situación que se está a vivir en canto ao novo hospital de Vigo. Durante a tarde de onte estivemos toda a tarde seguindo un pouco o que acontecía con esa primeira muller falecida por aspersilose no hospital. E a verdade é que temos que decir que a Xunta de Galicia, o único que fixo durante estes días, pero sobre todo onde, cando se coñeceu a nova, foi unha xestión nefasta do caso. Dende onte pola mañá sabían perfectamente que a muller falecera dunha aspersilose e nos consideramos que unha administración responsable, o que tiña que ter feito a primeira hora, é, evidentemente, con luz e taquígrafos, informar da situación, paralizar, evidentemente, eses traslados e non deixar lugar a dúbidas. Sin embargo, o que fixeron foi ocultar, ata que xa saía a través dos medios de comunicación, a situación que se estaba a vivir e, evidentemente, mediante un relato que xa teñen construído de que a paciente adquiriu aspersilose fora do hospital. É probable que sexa difícil saber a ciencia certa, se non é con probabilidade donde e cando se contagiou esta muller, pero que é evidente é que se as dependencias do hospital están contagiadas, se hubo unha parálise deses traslados, o que se evidencia é unha xestión nefasta deste caso, porque ante a dúbida e ante o perigo, o lógico é que xa non houbera pacientes inmunodeprimidos neste centro. Nos entendemos que ante esta xestión que leva xa non só o día de onte con este caso gravísimo, sino nos días previos, o que ten que acontecer agora mesmo é a cesión fulminante da Consellería de Sanidade. Entendemos que esta señora, se non ten decencia para dimitir ela, debe facela dimitir o propio goberno, é agora mesmo un cadáver político que xa se cargou a sanidade pública do noso país. E entendemos que o máximo responsable da sanidade e de todos os servizos públicos que o señor Núñez Feijóo no noso país debe comparecer urxentemente para dar conta do que está a acontecer neste hospital. Onte mesmo registrábamos xunto co Grupo Mixto e o BNG esas peticións de comparecencia tamén do presidente Núñez Feijóo. Entendemos que de extrema urxencia, isto non é unha broma, cando temos unha morta, unha persoa que faleceu e non sabemos se posiblemente, presuntamente, por esa aspersilose no hospital, pero evidente tamén non só por este tema, sino por todas as deficiencias que se llevan denunciando estes días. A pasada semana dábamos unha rolda de prensa sobre a porta xiratoria que levou a contratación dunha empresa que agora mesmo debería estar a facerse cargo da situación no hospital. Non sabemos nada, a conselleira non dixo nada de se van a reclamar responsabilidades, pero, ainda que a máxima responsable, e repetimos, debe cesarse fulminantemente, é a señora Mosquera, o señor Feijóo tamén é responsable, hai que pedirlle responsabilidades á concesionaria do hospital e, evidentemente, a esa empresa que tiña que estar, pois, digamos, avaliando a calidade do centro e avaliando a calidade e como se fan eses traslados. Nos consideramos que debe paralizarse claramente os traslados, que o hospital debería voltar a estar valendo para que se poidera analizar a situación e en que condicións de seguridade se poden facer traslados a ese centro. Temos unha xeira de deficiencias gravísimas, non só a aspersilose, que evidentemente é inadmisible, sino todo o que levan relatando os profesionais durante todos estes días. Dende as goteiras, dende a presencia de ratos, ata estes controis microbiolóxicos negativos para estes traslados, pero evidente tamén, como dicimos, todo o que denunciaron, a ausencia de TAC, a ausencia de resonancia magnética, eses traslados obligatorios a facer as probas dos hospitais, a ausencia dun lugar útil para lavarse os diluxans, a presencia de lavado de cuñeros, de cuñas con heces e con orina en frente onde se lavan os diluxans en partos, a ausencia dun lugar de reanimación en medio dos quirófanos de partos, é dicir, unha serie de deficiencias gravísimas que veñen denunciando os traballadores e as traballadoras, gravísimas, non só o evidente do que aconteceu onte, e que entendemos que son motivos suficientes como para paralizar estes traslados, para que a atención se volte a dar nos hospitais que temos, porque non hai ningún tipo de presa, ninguna urxencia sanitaria para efectuar o traslado, simplemente é unha urxencia política dun goberno que utiliza
as administracións públicas e os sistemas públicos para o seu propio beneficio, é dicir, para sacar rédito ante unhas eleccións xerais. É vergonzoso, e repetimos, ten que dar o señor Feijó pues, justificacións e ten que asumir a responsabilidade perante os galegos e galegas nesta Cámara. Evidentemente, esta señora, Consellera de Sanidade, non pode seguir a fronte da sanidade pública e teñen que aclarar por que estamos nesta situación cando podíamos ter agora mesmo un hospital público. Evidentemente, neste sentido, como xa reiteramos durante todos estes días, imos apoiar a manifestación de hoxe, pero entendemos que isto non pode quedarse así e que esta xente non pode irse de rositas, entre comiñas, non? Esta expresión popular, cando que está a acontecer a demucación da nosa sanidade pública e ao mesmo tempo unha situación gravísima na que se está poñendo en perigo a sanidade pública e a saúde dos galegos e as galegas.